Benvidos e benvidas a un novo programa de Refosoños, a Radio Escolar do CEIP de Celeiro. Continuamos co noso proxecto Coñecemos Celeiro e para iso imos afondar nun sector moi importante do noso pobo, as conserveiras. Hoxe temos con nós a María Prieto, a avoa de Nerea, que traballa na fábrica de Albo e que nos vai contar moitas cousas sobre o seu traballo. Bos días, María, e gracias por vir. Cando empezaches a traballar na fábrica de peixe? Pois, eu empecei na fábrica de peixe o 3 de agosto de 1992. Comigo ese día empezaron outras 14 compañeiras e facíanos as contratas de 6 a 4 meses. Imagino que en Celeiro había moito traballo relacionado co peixe. Cantas fábricas de conserva había cando empezaches a traballar? Pois, cando empecei eu, estaba a de Alonso e a de Albo, nada máis. Pero entre os anos 20 e 70 había moitas máis conserveiras que eran as de Caraquí, a de Coira, a de Insu, a de Rivas, e esas elaboraban outras, a sardiña, a anchoa, o chicharrón. E que especie de peixes utilizades na conserveira? Na conserveira utilizamos o yellowfin, que é o atún claro, mais utilizamos o bonito do norte e o albacora. Ponse o bonito en aceite de oliva virxe e máis o albacora. Tamén faise moito a ventresca do bonito, o atún claro tamén en salsa picantona, as migas de bonito en escabeche. Cambiou moito o traballo desde 1992 ata agora? Sí, cambiou moito, sí. Que antes nós tiñamos que ir ao patio, que é onde se lle quita a tripa. Todas as mulleres íbamos ao patio, había algún home, pero íbamos a maioría de mulleres. Entón quítaselle a tripa ali e hai no que emparrillar. E ese traballo era bastante duro. Agora non, que xa o fan os homes. Tamén había o que era a carreta, que tiñamos que levar as parrillas, o peixe nunhas parrillas, a poñerlo encima da mesa das peladoras. Entón, hoxe en día, gracias a Dios, pois non vai eso nunhas cubetas o peixe que xa chega nunha cinta hasta nós. Entón xa non. Logo está o desperdicio, que tamén se botaban nunhas cubetas pequenas que iban nun carrusel, que tiñamos que vaciar casi todos os días as mulleres. Entón agora no, que tamén vai o desperdicio, vai para un burato que temos nas mesas, ese burato xa vai a unha cinta que xa vai hasta a cinta, xa vai hasta o bidón donde se vacía o desperdicio. Antes tamén tiñamos a empresa dábanos o uniforme e máis a cofia, pero nós tiñamos que comprar os guantes, os mandilós, os coitelos, as botas. Agora xa non, xa loitaron as compañeiras para que nos deran todo eso. Ali temos 3 sindicatos, que é a CIGA, a UGT e Comisións Obreiras, que sempre anduveron loitando polos traballadores. Este traballo sempre se asociou máis a muller que a home. Na túa empresa hai moitas mulleres. Cantos traballadores hai máis ou menos? Sí, na nosa empresa hai máis mulleres que homes. Fixas, hai agora mesmo 18 mulleres, e fixas discontinuas 15. Homes, agora mesmo hai sobre 14, entre fixos e fixos discontinuos. Seremos máis ou menos entre 44 a 52 traballadores agora mesmo en Albo. Albo ten outra empresa en Vigo, moito máis grande, entonces haberá o doble de mulleres e o doble de homes.
Desde que ano existe a fábrica de Albo? Pois a fábrica de Albo foi fundada por Carlos Albo Cai en Santoña, en 1869. Eles facían máis ben anchoa en Salazón. Agora, co paso do tempo, abriron outras empresas na Coruña, en Vigo, en Bermeo, Tapia de Casariego, Candás. A Celeiro chegou sobre o ano 1927. Agora mesmo, na actualidade, pecharon todas menos a de Tapia, a de Celeiro e na de Vigo, que é onde están as oficinas centrais. Como é o traballo na conserveira? Podes explicarnos en que consiste? Pois o traballo da conserveira é pesado, repetitivo, pero entretido. Consiste en que unhos homes no patio é onde evisceran o peixe, é dicir, quitarlle a tripa e metelo en parrillas. Logo, con esas parrillas van pos cocedores. Nos cocedores hai un tanque con auga salgada e licóceno. Despois de cocido, quítano e deixano enfriar. Logo, méteno na cámara. Cando xa enfriou bastante, pois dous homes quitan as parrillas, métenos dentro dunha cubeta. Esa cubeta vai por unha cinta onde chega ás peladoras. As peladoras collemos, limpámoslo ben, sacámoslle a pel, o sangue e as espiñas. Os desperdicios van para un burato, como xa vos expliquei, e o peixe ben limpo vai por unha cinta onde chega a empacadora. Na empacadora hai ali dúas mulleres onde empacan ese peixe. Vai metido nas latas. As latas cúbrense de aceite e logo pasan á estuchadora, á cerradora, perdón. Na cerradora é onde lle poñen as tapas, ben cerradas herméticamente, caen un cesto de ferro donde dese cesto ben cerrado vai dar ás caldeiras onde o cocen. Logo de cocelos nas caldeiras quítano e están revisando as latas que non vayan abolladas nin rotas. Logo dali xa pasan a unha estuchadora donde hoxe en día, cas máquinas, estuchan algunhas caixas á máquina, outras á man. E logo dali enchen o palé e o palé xa vai para o almacén para ir directo ao mercado. Que futuro lle ves a única conserveira que queda en Celeiro? Pois non sei o futuro que ten, porque a empresa de Albo foi comprada por unha multinacional china. Entón, eles compraron uns terreos en Salvaterra do Miño para facer unha fábrica máis grande e máis moderna. Entón non sabemos se lle espera o mismo futuro que a Alonso, que leven todo para aló. Pero bueno, de momento aquí hai bastante pedido. Agora que estou no paro xa nos chamaron para empezar o día 7 de febreiro. Os nenos e nenas de sexto queremos darche as gracias por vir ata o noso cole e contarnos tantas cousas sobre a conserveira de Celeiro. É precioso. Grazas a vos por incluirme a mí, unha modesta traballadora, neste proxecto. A verdade, precioso, que bonito.